A ver, o método de sempre, tradicionalmente, para atopar persoas para traballar no rural, na gandeiría aquí en Galicia, sempre foi como boca a boca, entre veciños, familiares, pero os tempos cambian e o xeito de buscar traballadores do rural, Fátima, pois cambia tamén, non? Modernízase. Pois, efectivamente, atopar traballo no agro xa non só depende do boca a boca como ata agora. Estamos con Mónica da gandeiría As Vacas dos Meus de Abadín. Mónica, que se che ocorreu? Cargallaches para atopar traballo no rural agora? Moi boas. Bueno, pois vacantes.gal é unha plataforma que sirve para xente que estea interesada en vivir e en traballar no rural. De todo tipo, non? De todo tipo, efectivamente, porque o rural non só é gandeirías e hortas, o rural tamén precisa de abogados, tamén precisa de periodistas, tamén precisa de creativos, de fontaneros, electricistas, pois de todo, non? Todo a través dunha web. Como se che ocorreu isto de crear esta web? Pois, bueno, eu dende fai 2 anos son gandeira, debido ao falecemento de meu pai, pois houbo que poñerse ao cargo disto. E claro, cando empecéi, eu veño de outro ramo, non? Eu son enxeñeira, traballaba nesa profesión, pois para empezar foi un pouco complicado, entón necesitaba man de obra, tamén me axudaron moitísimos veciños, pero para contratar é complicado, porque, bueno, xa sabemos que pola despoboación non hai moita xente, os que están ocupados, entón é difícil. E xurde daí, de non querer acomodarse na queixa e de intentar buscar unha solución, porque ao final é un problema común a todos, tanto nas aldeas como nas cidades, que xa é complexo atopar profesionais. E levades eso, apenas unha semana e pico de funcionamento e a tope, non? Sí, a web foi creada fai un mes, dende fai unha semana estivemos en probas, en testaxe, intentando que xente de diferentes perfís se rexistrase para ver se era intuitiva, fácil de entender. Moi ben, entón decidimos lanzarnos. Bueno, isto foi un boom, desde que saíu en prensa e en radio, unha loucura, de repente xa estamos casi nos 120 nunha semana e media, isto é unha pasada. Está dando traballo, non? Pois sí, hai 2 casos de éxito que para ser unha semana e media xa é moi, bueno, é que eu alucino, a verdad. Pois unha señora de Maceda que estaba a buscar unha persoa que montase mobles e pintase, e unha persoa de Laracha que estaba a buscar alguén para desbrozar nos montes. Oye, pois tomamos nota, gracias por atendernos, Mónica, de todo isto, vacantes.gal, aí se buscamos traballadores ou se buscamos traballo, compañeiros. Graciñas. Graciñas, Fátima. Bueno, pois alguén máis lle interesa. Óscar, como funciona esta plataforma Vacantes? Pois vai vos alucinar porque isto é moi sinxelo e o mellor de todo, gratis, amigos, sí, porque é un proxecto de responsabilidade social corporativa, así que ímolo ver xuntos. Falamos de vacantes.gal, que é como un escaparate de servizos no rural galego. A idea é moi clara. Se necesitas axuda, podes entrar na web, poñer no buscador o concello, a tarefa, e aparece unha lista de persoas dispoñibles para facer ese traballo, o lugar onde viven e un botón para contactar directamente. Que podemos buscar? Pois de todo. Xente que coide nenos, que traballe na horta ou mesmo que nos limpe a casa. E tamén funciona ao revés. Se buscas traballo, podes rexistrarte e crear un perfil indicando a túa profesión. A que concellos te podes desprazar se tes coche ou mesmo se prefires traballar de mañá ou de tarde. O sistema tamén permite engadir unha pequena descripción ou facer un anuncio durante unha semana. É un aviso que nos dan os usuarios. Revisade sempre a carpeta do spam no voso correo que a veces chegan aí as mensaxes. Xa vedes que este é un xeito moderno de recuperar algo tan tradicional como pedir axuda ao ladiño da casa, Rocío. Efectivamente, pero bueno, os tempos cambian. Que che parece isto, María? Pareceme interesantísimo, é moi bonita a idea desta chica, como a vida che pode dar unha volta, que ela é unha enxeñeira, coxe traballa no campo, que viña, botoulle a man a súa explotación porque lle morreu seu pai e ela veu a vender todo. Pero que pasa? Enamorouse da situación, do gando, dos veciños como lle axudaron, como a veces necesitas a motivación ou que te orienten, porque a mellor gustache, pero non tes idea. Entón, con esta plataforma que te orientan, que te axude, pareceme interesante, porque o rural ás veces estás como máis perdido, dis, a mellor eso non me dá, pois si te orientan. Totalmente, non, María? Mira, sempre estamos a criticar o mal uso da tecnoloxía, a mala praxis, os retos virais que non deberían ser retos nin virais nin nada. A min pareceme maravilloso que esta enxeñeira, utilizando a tecnoloxía,
conecte a xente que doutra maneira, antes nos povos, pois bueno, boca a boca, como falábamos, había ese contacto. Agora tes un campo moito maior. Igual o radio se amplía e faz un servizo que ata de agora non estaba cuberto. Paréceme fantástico. Claro, porque, Manel, a vida cambia, non? Dicir, antes, digamos que a nosa vida xiraba en torno a un núcleo moi concreto, non nos movíamos de aí, non? O sea, nacías nun lugar e a túa vida discurría ali. Pero que agora, deste xeito, alguén, non sei, de Murcia, que lle interesa unha oferta de traballo, pode vir aquí, por exemplo, non? Sí, bueno, teño que cundir moito, A Galicia sempre se ven a mellorar, Sí, se ven a mellorar. Porque hai veces, por exemplo, traballo, a verdad que traballo nun radio, porque eu xa solo cruzar o puente das Pías, imposible, non? Unha porque é unha incomodidade aparcar nas cidades, non? Sobre todo. Pero, bueno, esta iniciativa é moi boa, sobre todo, como destinos nos povos pequenos, que non sabes daquel, mismo para desbrozar aquela finca que non tes a quen chamar. Para o carpinteiro, bueno, os carpinteiros non chamados porque non van a ningún lado. Para que chamalle unha porta, pois eso, de verdad que interesante. Pois, por certo, no voso campo tamén podes montar unha plataforma, non? Cala, que a mí non sei quen foi o que me meteu nunha Distragán e outra de Facebook, estou recibindo continuamente, me das presupuesto de tal, me das... Anda, la ya paga. Famosísimo, Manel, para traballar, como para andar dando presupuesto. Pois non sei quen foi el que lo inventó, que aí aparece fuego. Manel, estás do máis solicitado. Por eso, para que este tipo de iniciativas poidan ter futuro e poidan seguir adiante, reivindicamos sempre que o rural ten que ter conexión digital. Moitas veces estas aldeas do rural pois quedan en sombra, non teñen boa cobertura nin 5G, nin 3G, nin 4G, nin nada, e moito menos fibra digital. Por eso é importante que estas zonas teñan unha boa conexión. Falamos tamén moitas veces incluso de establecementos de turismo rural e que non poden facer reservas e que non se poden dar a coñecer, por eso é importante tamén que para que se digitalice o campo e siga saindo adiante que teñan unha boa cobertura. Pois efectivamente, creo que estamos aí todos de acordo. 12:51 minutos